Seguimos familiarizándonos con nuestro entorno de Blender. Ahora quiero llamar vos a atención sobre las botoneras, herramientas eh, que tenemos aquí, tools en inglés, con de teclado T podemos sacarlo, ¿de acuerdo? Teníamos aquí seleccionar, teríamos o cursor 3D, mover, rotar, escalar, transformar. Vale, temos tamén a botoneira N, que sería a botoneira de transformación, e podemos, pois, cambiar a posición um, nos distintos eixos X, Y e Z do noso obxecto. Poderíamos tamén controlar esa rotación do noso obxecto nos eixos X e Z, por exemplo, ou incluso cambiar a escala no noso objeto, nunho deses eh, eixos, eh, obviamente, comprobar as súas dimensións. Como vemos, tamén podemos, cando tenemos esta botón e ir a N, tamén nos saen propiedades sobre a ferramenta activa, neste caso, a propiedade de a ferramenta de selección, ou sobre a vista, e con respecto a isto podemos cambiar a posición do cursor 3D que agora mesmo está no 0 pero podemos estar noutro lugar. E se queremos volver a recuperar esa posición do cursor 3D, teríamos que ir a esta botoneira de propiedades, por exemplo. Vale. Chamamos esta botoneira dándolle o botón N ou desplegando aquí neste botonciño. De acordo? Está un poquinho máis sinxelo que en Blender 2.70. A maior tamén temos, e xa falaremos despois, esta botoneira na que podemos controlar múltiples accións dentro do noso programa, dende o que son as características do Blender, os, o mundo, os materiais que temos instalados, ou no, instalados non aplicados no noso objeto, etc. Vale. Vou agora a recuperar, a recargar o arquivo de inicio. Vale. E seguimos mirando cousas neste Blender 2.90. O seguinte que vamos a ver é a, a navegación. Se xiramos carro dado rato, o que imos facer é facer un zoom do noso obxecto. Vale, ou da nosa escea. Se facemos Clic co botón esquerdo, o que cambia é a posición do cursor 3D. Que é o cursor 3D? O cursor 3D é o lugar onde se agregamos un no, un novo objeto, por exemplo, unha nova malla, como pode ser, pois, un cilindro, se agregará nesa posición do cursor 3D. Co botón esquerdo do rato o que facemos eh, é cambiar a posición do cursor 3D co botón dereito do rato. O que facemos é seleccionar os nosos objetos. Se vos fixades, cando un objeto está seleccionado, aparece rodeado por unha liña na laranxa. Vale. Podemos seleccionar varios objetos pulsando Shift. E, despois, saberemos o que podemos facer con eses objetos. Vale. Para Para facer un efecto de órbita Se prememos eh, Con Blender empregamos os tres botóns do rato De feito a rodado o rato Se prememos tamén temos un novo, un novo botón Se co rodado o rato Premido Movemos o noso rato O que temos é un efecto órbita Se a maiores con esta roda de rato premida, con movemos o rato, con shift pulsado, o que temos é un efecto de panorámica. Podemos desplazarnos nun mesmo plano. As distintas vistas do obxecto. Moi ben, agora mesmo estamos nunha ventana única con unha perspectiva personalizada. Vale, unha vista personalizada en perspectiva. Podemos cambiar esa vista personalizada en perspectiva e cambiar para que sexa ortogonal. De acordo. A perspectiva ortogonal non é perspectiva real, pero axúdanos a traballar en programas de tres dimensións e a esquematizar os nosos ideas mentais ou o noso traballo. A maiores tamén podemos ver as distintas vistas do noso obxecto e podemos pasar dunhas a outras moi sinxelo mediante o teclado numérico en Blender. Se lle damos o botón 7, o que vemos é eh, unha vista superior, tanto ortogonal como perspectiva. Co botón 5, ou con este botón de aquí, cambiamos de eh, perspectiva ortogonal e viceversa. Vale. e 7, poñémonos na vista en planta. Rodo rato, volvemos pasar a unha perspectiva. Vale. Co3 pasamos a una perspectiva, a una vista derecha. Pasamos a un perfil, tanto ortogonal como en perspectiva. E común pasamos a una vista frontal. Entonces tenemos planta, alzado, perfil. Para ver a planta inferior o perfil izquierdo o frontal o trasero, o que faríamos, E. Eh, o mesmo, pero con control pulsado. Control 7, control 1, control 3. Se queremos ver todas as vistas ao mesmo tempo, o atallo sería control al Q. Teríamos unha vista superior, frontal, dereita, no meu caso é ortogonal, pero se me poño en cada unha das ventanas, podo cambiala a unha vista que non sexe ortogonal. sí que está facendo en ortogonal. Bueno, hai unha forma para cambiálo. A verdade que este é que esta é a máis útil para poder traballar este planta, alzado, filo, ortogonal, e unha perspectiva ou unha vista de cámara. Para pasar a vista de cámara, o que temos que facer é darlle a teclado numérico 0. Esta é agora a vista tal como se ve na cámara do noso Blender. Pero esta vista en cámara, imos a ver máis adiante, como se pode cambiar, modificar e poñer onde nos queramos. Ben, por último, se damos ao botón Inicio, perdón, o noso teclado numérico, o que imos facer é ir a unha vista na que imos a poder ver todos os objetos da nosa escena, cámaras, luces e objetos incluídos. Tamén, se damos a barra espaciadora, A barra espaciadora, non, a barra de dividir, o que vamos a quedar, é eh? Cun único obxecto, neste caso, sería o cubo, se selecciono o cilindro, sería o cilindro, e, ya, para, despois, eh, estamos traballando noutro modo, poder xogar con él, vale? Poder velo de forma máis... máis detallada. Vale, a ver, o primeiro entón, o primeiro exercicio entón é practicar con estas vistas e con este teclado numérico, que é prácticamente imprescindible se queremos xogar con Blend. Vale. Vémonos na seguinte